Sí. ¿Cómo? Sí, o sí, sí que sube. ¿Ten bloqueo o no ten? A mellor en panza. Pode ver, que lo intente, ok, non lle vai pasar nada, non é perigoso, non ten duda. É que o coche, bueno, comprar non fai pouquiño aínda. Falta experiencia, pero bueno, teñen que aprender. Penso que se lle dá un pouquiño sube, o 2500, creo, 2400. Que o poña de frente, sin bloqueos así non sube. Que o poña de frente total, ten que dar gas en segunda. No, no, de frente pode ser, pero de frente total. Ahora pode ser, que o coloque. No, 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 atrás, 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 que rodas rectas. Aí, desde aí que rodas rectas. Ao mellor sube. Dalle gas. Máis, máis, pero máis gas, ten que dar que o suba de voltas. A tope e levanta o pé do embrague e se de golpe. Súbeo de voltas a fondo e levanta o pé do embrague. Correcto. Tú a fondo. Outra igual. Máis, ten que acelerar máis. Acelera un pouco, que non se asuste. Claro, soltar o embrague. Ti aceleras a fondo e levantas o pé do embrague de golpe. Soltao. Acelera a fondo e levanta o pé do embrague. Xa sube. No, sin bloquear. Máis, ten que acelerar máis. Ahora pode ser. Ah, pero levanta o pé, levantou o pé, ten medo. Dalle medo, levantou o pé que o coche non se achicou, Levantou el o pé. No, é o 2500, non, o 3000 ten máis huecos. Oiches, si non que... No, no, desde aí non, oh, sin bloqueos nada. Que vaya máis abaixo. Oiches, si non... Ora xa fixo burato, ora xa mellor que salga por outro lado, No, oiches, o que suba por ali, Por ali é máis fácil, Que suba por aí polo fácil. Sí. No, especial vende ali normalmente, pero si non vamos a perder moito tempo e queda moito aínda para arriba. Ora cruzamos a Estrada General e a de Santiago e xa tiramos para o monte. Hai moito máis.